nesta sesión ordinaria do Pleno do Concello de Trabada de venres 27 de marzo de 2026. Damos comezo co primeiro punto da orde do día, debate e aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de Pleno celebrada en 29 de xaneiro. Queren adir algo neste punto? Pois unanimidade. Segundo punto da orde do día, dación de conta das resolucións da alcaldía, que xa estiveron á súa disposición. Terceiro punto da orde do día, dación e conta da liquidación do orzamento do ano 2025. Cedolle a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Remítome aos meus informes de intervención aos que tuveron acceso e por resaltar os resultados máis salientables, remítome que o resultado orzamentario xa axustado foi de 336.452,04 euros en positivo e de igual xeito o remanente de tesorería para gastos xerais sacadouse en 128.280,15 euros, tamén en resultado positivo, acadándose estabilidade orzamentaria. Bueno, pois aquí gustaríame destacar que un dos primeiros obxectivos que tivemos desde que cheguei á alcaldía co actual grupo de goberno pois foi o de recuperar esa estabilidade presupuestaria. Se fai uns meses, no mes de xullo do ano pasado, tiñamos que aprobar un plan económico financiero, pois levar adiante medidas difíciles e complicadas, pero bueno, desde logo, pois gobernar tamén é tomar decisións difíciles, buscando pois o mellor en conxunto para o noso concello. Como ben dicía, pois se fai 6 meses, no mes de xullo, tiñamos que aprobar ese plan económico financiero. A día de hoxe podemos dicir que, gracias ao traballo, tanto do equipo de goberno como de todo o persoal técnico do Concello, conseguimos recuperar ese equilibrio presupuestario. Quero destacar e reiterar pois ese traballo duro que levamos adiante, tanto desde o equipo de goberno como de todo o equipo que conformamos o Concello de Trabada, dado que, bueno, foron momentos complicados, repito, de traballo moi duro, pasamos momentos moi difíciles e agora, pois a día de hoxe, como decía o señor secretario, por dar algún dato, pois contamos cun remanente de 128.214,94 euros, que, bueno, pois en definitiva vamos seguir facendo o que vimos facendo xa durante todo este tempo atrás, que é repercutilo no noso pobo en melloras de servicios, de espacios, de carreteras no noso concello e, en definitiva, pois traballar para os nosos veciños e veciñas de Trabada, que é o único obxectivo que temos. Digamos que temos unha forma de gobernar utilizando o sentido común, mirando sempre onde está a necesidade, onde se debe actuar canto antes e como sempre digo, pois intentando ser o máis xustos posibles cos nosos veciños e tratando por igual a todos os veciños e veciñas de cada unha das 8 parroquias do Concello de Trabada. Ten o turno de palabra. Bos días a todos. Bueno, alegro-me que por fin tiñamos un pouco mellor económicamente neste ano e, evidentemente, pois esperemos que as súas verbas pois se fagan realidade e gobernemos para todos e para todas. Nada máis, nosotros vamos a ternos neste punto e nada máis. Bueno, é dación de conta, neste non temos que sometelo a votación. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital. Cedo a palabra ao señor secretario. Este convenio interadministrativo de colaboración implica que sea competencia plenaria, por eso se trae neste punto, e permite ás entidades locales, neste caso este Concello, adherirnos a infraestructuras tecnolóxicas e sistemas de contratación centralizada que pretenden a mellora de eficiencia e adherirnos a distintas aplicacións ou sistemas como os de Notifica.gal ou as plataformas de contratación. Ten o turno de palabra, por se queren adir algo neste cuarto punto. Nada, vamos a votar a favor neste punto e en todos os convenios que vamos a adherir coa Xunta de Galicia. Vale, pois sometemos a votación este cuarto punto da orde do día. Votos a favor. Unanimidade.
Quinto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Cedolle a palabra de novo ao señor secretario. De igual forma que o anterior punto é un convenio interadministrativo de colaboración, polo tanto competencia plenaria, e que implica neste caso a xestión de residuos sólidos, como ben sabido que é competencia municipal, neste caso por salientar que implicaría un incremento medio nos pagos pola recollida de envases lixeiros de case un 17% e pola recollida de papel e cartón en máis do 87%. Ten un turno de palabra, pois se queren adir algo. Pois sometémolo a votación, este quinto punto da orde do día, votos a favor. Unanimidade. Sexto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de envases domésticos de vidrio de un só uso. Cedo a palabra novamente ao señor secretario. De igual forma que os anteriores puntos, é un convenio interadministrativo de colaboración, polo tanto competencia plenaria, e implica neste sentido melloras no fomento da reciclaxe de envases de vidro, así como instalación de contedores. Sometémolo a votación, se non queren añadir nada. Votos a favor. Unanimidade tamén. Sétimo punto da orde do día, asuntos de urxencia que non temos, e octavo punto da orde do día, rogos e preguntas. Vou pasar a responder as dúas preguntas que fixo no anterior pleno e despois poderá formular as preguntas que se responderán no seguinte pleno ordinario. A primeira pregunta que fixo foi a seguinte: a FEGAN e a Xunta de Galicia chegan a un acordo para a financiación do SAF. Agora vai pedir ao Goberno do Estado que cumpla ca financiación do 50% que non paga a Xunta de Galicia e nos debe 2.900 millóns de euros. A ver, a mí aquí neste punto é algo que de verdad que hasta me cabrea personalmente, porque a capacidade que ten neste caso a Xunta de Galicia de intentar vendernos como un favor o que é a obligación dela. É como se, por exemplo, eu vou amañar unha carretera nunha parroquia e lle digo aos veciños: pois mirade, esta carretera cóstame, por poñer un exemplo, pois 10.000 euros. Así que cada veciño ten que poñer 2.000 euros, por poñer un exemplo. Pero despois digolle: non vos preocupedes, non tedes que poñer 2.000, só vades ter que poñer 1.000 na máis, o resto vai asumir o Concello. É que estamos a falar dunha cousa totalmente injusta, porque os concellos non teríamos que poñer ningún solo euro deste servicio. E voulle dar uns datos para que vexa a gran implicación que ten a Xunta de Galicia, neste caso, co noso Concello. Durante o ano 2025 prestamos un total de 18.985 horas. A día de hoxe, a Xunta de Galicia páganos a hora a 12 euros. Anunciaron que no 2026 van pagala a 16. Pero é que o Concello de Trabada costanos 23,30 euros cada hora. O gasto total que tivemos no ano 2025 do Servicio de Axuda no Fogar: 442.314,54 euros, dos cales o Concello de Trabada puxo 167.749,39 euros, contando que temos un presupuesto de pouco máis de 2 millóns de euros. Os usuarios achegaron un total de 46.878,47 euros. E a Xunta de Galicia, cun presupuesto de 14.000 millóns de euros, aportou 205.646,4 céntimos. Todo isto, repito, dicindo que as competencias son totalmente da Xunta de Galicia, que desde os concellos non teríamos que asumir ningún solo euro. E o motivo polo que fan é porque así, pois, métenos un pouquiño máis de carga, saben que así non podemos destinar esas partidas que, como por exemplo no noso Concello, sempre é unha partida moi importante, que lóxicamente o que queremos é cuidar os nosos veciños e máis a nosa xente maior. Pero iso non pode ser. O que debería facer a Xunta de Galicia, porque igual que cando toma unha boa medida, pois desde logo os felicito.
pero nestes casos estánse equivocando, porque o único que fan é meternos máis presión, máis carga de traballo, máis carga económica, e o que deberían facer eu creo que é gobernar pensando nos concellos e sobre todo na xente, nos veciños e veciñas. E ao final deberán mirar de protexer un pouco máis os concellos, sobre todo os concellos pequenos, que é a realidade. Temos menos recursos, temos menos técnicos, temos menos capacidade económica, temos máis poboación maior, porque nos concellos, como o Concello de Trabada, concellos do rural, cada vez hai máis xente maior, e ao final os concellos somos quenes resolvemos os problemas do día a día aos nosos veciños e veciñas. A segunda pregunta que formulou no anterior pleno, en canto á auga que están consumindo os veciños de Balboa, que é imposible que consuman, vai solucionar este problema? Mire, é unha pena que non estea a súa compañeira hoy Juana, que ademais é veciña dali de Balboa, do lugar de Sequeiro, que podería corroborar o que lle vou dicir eu agora. Mantuven 3 reunións desde que estou na alcaldía cos veciños de Balboa para tratar este problema. Temos que empezar dicindo que se trata dunha traída veciñal, non dunha traída municipal. Aínda así, sempre que tuveron a necesidade, igual que os veciños de outras parroquias que teñan traídas veciñais. Se quedan sin auga, lévaselle auga. Se é necesario ir botarlles unha mão para arreglar unha fuga, vaise arreglar. Se quedan sin auga polo motivo que seña, vaise mirar o depósito, vaise mirar as captacións, igual que se lle fai a todos os veciños que nos reclaman e nos piden se lles pode botar unha man, que desde logo se fixo, se está a facer e se vai seguir facendo. Pero, volvo a dicir, non deixa de ser unha traída veciñal. Eu nesas reunións planteilles varias propostas e, repito, a súa compañeira pódelo dicir, ou se fala con calquer veciño de Balboa, pódelo dicir. Planteei diferentes propostas, pero, lóxicamente, se se trata dunha traída veciñal, son os veciños os que tenen que dicir, pois mira, queremos levar desta forma ou queremoslo levar daquela outra. Se se informa un pouquiño, eu creo que calquer veciño e veciña de Balboa pode dicir que eu puxen todas as ferramentas posibles e incluso máis das que igual debéramos á súa disposición, porque dixenllo a eles, digo en todas as reunións que mantemos para crear novas comunidades de usuarios de auga e demais, veciñais, que o problema da auga xa temos meses no ano, cando venen meses, temporadas de menos choivas, que xa temos zonas que temos complicacións, e é un problema que me preocupa moitísimo. Por eso estou facendo esas reunións e, sobre todo nos núcleos un pouco máis delicados, buscando darlle unha solución. Nese caso, en concreto, no lugar de Sequeiro, os veciños tomaron esa decisión, é dicir, colleron das accións que se planteamos a que elas decidiron, de momento van tirar así para diante, se nun momento deciden que se faga de outra forma, que asuma o Concello dunha forma ou de outra, nós estamos aí. Como digo, nós estamos para axudar a xente e para protexer aos veciños. Cal é a diferencia entre o seu grupo e o noso? Vostede xa trae a pregunta ao pleno cando se realmente fala cos veciños sabe que este tema non se debe politizar. Cando eu lles axudei e puxen á súa disposición e sigo poñendo todas as ferramentas e axuda posible do Concello. Que pasa? Pois se botamos a semente, a ver se aí xa volvemos a crear un problema, é que, bueno, teño que dicir que tamén da hora a maio do ano que ven é o que nos espera, que seña seguido inventar cousiñas, empezar a crear problemas de onde nos hai, intentarnos poñer a xente en contra, que, bueno, eso xa non é da hora, pero mire, nosotros non vamos perder o tempo máis que estes 2-3 minutos que gardo en contestarlle esta pregunta. O meu equipo e máis eu temos clarísimo o que vamos facer, que é seguir na liña que vimos facendo, solicitar toda a subvención canta poidamos, ir a Santiago, ir a Lugo, ir a Madrid, buscar financiamento para todo canto proxecto temos para todo o Concello, e para todas as parroquias do noso Concello. A iso nos dedicamos desde que accedín á alcaldía, eu ese obxectivo tiño clarísimo, e en todo este tempo a iso nos vamos dedicar, a mirar de mellorar pois a vida dos nosos veciños, infraestructuras, espacios, servicios e demais. Que ás veces nos podemos equivocar, desde logo, como se equivoca todo o mundo, pero o que é a boa fe e as ganas de traballar non nos las quita naide. E repito, máis que estes minutos que estou perdendo en contestar a estas preguntas, eu desde logo non vou entrar ao seu xogo, nin nos plenos, vamos,
que gracias á normativa que temos xa non hai posibilidade de entrar, nin en redes sociais, nin en medios de comunicación, nin demais. Eu teño claro cal é o meu obxectivo e é que Trabada siga mellorando e ojalá poidamos conseguir máis financiación, que esa é a base de todo, para ir executando novos proxectos que repercutan, como digo, na vida dos nosos veciños e veciñas de Trabada. Agora ten o turno de palabra para formular as preguntas que se contestarán no seguinte pleno. Non podo facer ningún inciso. Nin A ver, é que eu de verdade, é dicir, pero tereille que pasar por escrito a normativa. Eu se quero no seguinte pleno pido ao señor secretario se me pode imprimir e damos xa antes do pleno, ou en calquer día pode pedila aquí no Concello. É dicir, a normativa do pleno é esa, que non podemos estar todos os días, que isto casi parece un programa de televisión. É dicir, vostede formula as preguntas, e se non ten unha solución moi fácil, e voulle dar eu. Vostede sabe que pode registrar as preguntas nos días previos ao pleno, con antelación de 24 horas, se non me equivoco, antes das 24 horas pode registralas. É dicir, rexistra as preguntas, e eu as que rexistre xa lles contesto. Repito, a normativa do pleno non a marco eu, é dicir, eu contesteille ás dúas preguntas que me formulou no anterior pleno. Eu creo que lles contestei claramente. Pois agora, formule máis preguntas que lle vou contestar no seguinte. Repito, a normativa do pleno non a impoño eu. Eso foi aprobado en pleno, precisamente. Entón, agora, non ten máis que formular as preguntas que se contestarán no seguinte. É dicir, é que non podo dicir nada. Vostede dice o que lle parece, fai o mitin político de sempre e non me deixa a min rebatirlle nada. Eu aquí non veño a fazer un mitin político. Eu aquí veño a aclarar as preguntas que vostede fai. Pois entonces valore facer as preguntas de outra maneira, ou outro tipo de preguntas. Non, como a sempre, deixala caer, pero claro, despois non queres escoitalas. Pero é que a realidade é esta. Tamén poderei rebatir. Vale. Por favor, formula as preguntas que se contestarán no seguinte pleno. Vale, de acordo. Ao parecer hai un problema na auga de Vilaformán e queremos saber como vai a actuar. Despois, tema de servizo de correos, bueno, sabe vostede que, bueno... Perdón, un segundín, pero na auga de Vilaformán abarca a parroquia inteira ese problema? Sí, pregunto. O núcleo de Vilasusá, de Vilasuso, etc. O Murio, etc. Vale, poden especificar un pouco máis cal é ese problema? Está, claro. Porque non lles chega auga ás casas. Que non lles chega auga ás casas de Vilaformán? Sí. Iso que me trasladaron a mí, vamos, eu non conto mentiras. Vale. A miña obligación é, pois, traer ao pleno o que me comentan, lógicamente. Non é por mal, ni por buscar problemas, ni nada. Temos aquí ao noso compañeiro Pablo. Estamos sin auga en Vilaformán, Pablo. Solamente... Dallo a micro, dallo. Solamente en contadas ocasións non chega auga ao Murio. Solamente. Precisamente esta semana contactaron comigo un vecino do Murio que non lle chegaba auga. Mandeille que mirara o contador, mirou o contador estaba tupido e dixo que sí que lle chegaba auga, con pouca presión, pero que lle chegaba. O problema do Murio é que está moito máis alto que o resto da parroquia. Hai que mirar aí, xa se contactou con eles e o personal do Concello xa dirixironse a eles para mirar ver cal podía ser o problema. Pode ser un problema de presión que non alcanza a altura de vida para chegar ao Murio. De todas formas, poñerámonos en contacto logo con todos os veciños. É verdade que está a Vilaformán sin auga. Non chega auga a alguna casa. Vale. A seguinte pregunta que quero formular. Ten máis servizo de correos, ou, bueno, os nosos senadores preguntaron ao Goberno de España en Madrid por este servicio, e, bueno, viñan a respostar que, bueno, o que iban a facer xa o fixeron, que non van a facer nada, que vai seguir así. Entonces, simplemente para saber se vostede vai tomar alguna medida sobre ese servicio ou vai seguir así. Ten alguna pregunta máis que formular? Vale. Pois, sen máis, levanta a sesión, bo día a todos e a todas.